tardes. Vou dicir unhas palabras antes de que comece realmente este acto, porque como responsable da sección de Historia da Academia, pois, da Academia Galega, quero dicir, me parece que sería unha descortesía por lo menos darlles as gracias aos que moderan e aos que participan tanto aquí como na semana pasada que fixeron en Lugo, que non puiden asistir ali, e tamén para explicarlles que temos, en fin, a mellor das intencións na sección de Historia en facer algunhas actividades como estas que se salen algo do guión tradicional que no que se refira á historia tiñan esta e moitas outras academias que eran máis ben eruditas os traballos e máis de búsqueda de documentos, etc. E aquí optamos por facer unhas mesas redondas que espero que continúen o ano que ven baixo o título xenérico de Invención da Tradición. A verdade é que non somos moi originales nesto porque esta é unha idea que leva máis de 40 anos funcionando. Foi o título dun libro moi importante, moi influente de Ranger e Hobsbawm, que se chamaba así justamente Invención da Tradición. É un libro que é coetáneo con outros textos que nesa época saíron que mudaron bastante a forma de facer a historia. Creo que podo invocar nese sentido, por exemplo, o libro de Benedict Anderson, As Comunidades Imaginadas, que é un libro que influiu moitísimo na escrita da historia, e tamén outro cuyo autor o coordinador acaba de morrer, que é Pierre Nora, un francés que comezou en 1984, 5 anos despois dos dous que antes citei, ese magnífico proxecto que se chamou Lugares ou Lieu de Mémoire, o sea, lugares de memoria. Todo isto a que ven a que se trata de enfocar non tanto o estudo como a explicación da historia a partir de feitos singulares que poden ser non tanto fácticos como fruto da percepción ou da imaginación, non de que se xen inventados, sendo que como a xente, como a sociedade, os percibe. En este caso, o que aquí está presente son dous feitos que teñen unha tradición histórica concreta, pero ao propio tempo teñen outras funcións, teñen un punto de, por exemplo, a reconquista de festa patriótica ou de festa representativa dunha cidade e dunhas aspiracións desa cidade. A romería vikinga é totalmente distinta, como xa se nos dirá aquí, pero ten esa parte de lecer, esa parte tamén de recuperar a presencia dos vikingos en Galicia, que se pode estudar de moitas formas, pero que aquí propoñemos estudalo, velo, analizalo e divulgalo a través do feito que se celebra a principios de agosto de cada ano, chamada romería vikinga. Naturalmente, a reconquista foi un feito histórico. A romería vikinga é un acordo tomado, dirá Gago cando, eu máis ou menos sei, pero non estou moi certo, en todo caso nos anos 40 ou 50, nos anos 40 máis ben. Por tanto, é unha decisión de un grupo de personas que ten eco na sociedade na que viven e que si continúa. Por exemplo, logo, o Ardelucos se empezou en 2002 ou 2003. Antes deso non había festa do San Froilán, pero non había un Ardelucos. E hoxe é unha festa que está quizá tan asentada como San Froilán na propia cidade de Lugo. E así iremos facendo repaso a moitas outras cousas. De modo que pretendemos é sensibilizar coa historia ao público actual, chamar a atención sobre o feito de que hai máis que a historia dos documentos, a historia dos feitos concretos, as decisións dos estados ou dos gobernos ou das asambleas, sino que hai decisións que son tomadas a veces dun modo así popular e sobrevenido e que teñen moita posibilidade de consolidarse no tempo e consolidarse cara ao futuro. Este é o programa que aquí temos, o de hoxe, pois con Luís Domínguez e con Manolo Gago, coa moderación, non, moderados por, que é distinto, por outro membro da sección de Historia, e hoxe é máis vicesecretario da Academia, Lourenzo Fernández Prieto, pois eu creo que os deixo en moi boas manos e acabo agradecéndolles a súa presencia por asistir así nun día casi de bravo, sin casi, a unha actividade académica como esta. De modo que espero que o pasen ben, que se lles gusta, a ver se repetimos.
Bueno, pois moitas grazas. Despois do moderado fala o moderador, logo. Grazas á Fundación Penzol que nos acolle e a todo o persoal da Academia que organizou isto tamén. Bueno, un pouco a idea que a RAC sae da propia sede, da propia cidade e sae para fora con historia, non? O que queremos é un pouco unha idea da sección de historia que preside o profesor Villares, dialogar sobre o que facemos co pasado na sociedade e sobre o que a sociedade fai co pasado, non? Hai detrás desto que se falaba agora pois unha capacidade popular, social, para converter en festa de éxito o pasado, non? A historia con ou sen intervención dos historiadores, porque nós hoxe reflexionamos sobre isto como historiadores, pero non intervimos directamente nas decisións, ou non necesariamente, non? Todo o pasado e todo o que se celebra do pasado é inventado, como se decía agora. Da igual que sexan santuarios, procesións, festividades religiosas ou festividades laicas, non? E estas que analizamos, máis recentes, bueno, pois están fundamentadas normalmente, ainda que pode que sí ou pode que non, en feitos ou en asuntos históricos bastante poderosos, non? Que deixaron memoria ou sobre os que no presente se quere construir memoria, non? Porque as festas, ademais, en si mesmas crean memoria. Non só están lembrando algo que ocurriu, sino que están construindo unha memoria sobre algo que puido ocurrir ou que ocurriu, non? Crean unha idea do pasado. De feito, seguramente con moito máis éxito que as publicacións académicas que podemos facer moitas veces os historiadores, non? E ás veces son máis influintes, non? E chegan a máis xente e xeneran máis idea do pasado, pois seguramente máis que Mary Bird, que fala do Imperio Romano, pois en Lugo acreditan no que ven ali cando eles se visten de romanos ou se visten de galaicos, non? E no que ali deciden facer, e no que ali deciden recordar. Pero todas responden a elementos recoñecibles, que é un pouco que hoxe se vai valorar aquí tamén, non? Materiais, unha muralla, unhas torres, unha memoria colectiva, o francés. E a través da observación e da análisis das festas o que queremos é precisamente saber pois, como se percibe ese pasado, é dicir, como a sociedade galega hoxe e nos tempos de hoxe, que son tempos de hoxe e xa algúns pasados, hai cousas bastante anteriores ao Ar de Lucus, perciben o pasado, non? Como se construe o pasado desde a sociedade actual e desde os anteriores presentes que se foron recreando, non? O pasado, contra o que moitas veces se pensa, non para de moverse. Pasou, pero non está quieto, non? O pasado está todo o tempo transformándose ao fío do paso do tempo e ao fío do presente. Esperaba que citara Villares, pero entón terei que citalo eu, Benedetto Croce, porque foi ela que en primeiro yo incitar, foi un historiador italiano que era medievalista e sentou unha idea moi potente, hai máis de 100 anos, que toda a historia é historia contemporánea, non? Todo o que fagamos respecto do pasado, facémolo, pensámolo, concebímolo, estudiámolo, investigámolo, recreámolo desde o presente. E logo, todas as festas que recollemos aquí, reparamos outro día en Lugo neste asunto, son festas civís, non hai festas religiosas. Escollemos esas precisamente porque son festas cívicas propias do mundo contemporáneo. Son producto da Revolución Liberal, son posteriores á Revolución Francesa. Pode que en algunhas delas a Igrexa meta man, ou meta elementos, ou poña... Pero todas elas son festas civiles, non? Básicamente. E para falar deso, como xa se dixo, pois temos a dous expertos. Teño que decir que outro día en Lugo foi o arrinque e quedamos todos moi contentos da recepción, do ambiente, como creo que vai ocurrir aquí tamén, do debate posterior, falou moita xente, todo o mundo se sentía concernido, que, de feito, cando Villares planteou esta cuestión, un pouco que formulaba era esa idea, non? Que a algúns nos parecía difícil, o sea, levar a reflexión sobre a historia aos sitios onde se fai historia con aquelo que fai a xente. Bueno, a ver como funciona. E funcionou ben, o sea que hoxe en Vigo ten que funcionar millor, porque hai que mellorar, non? Digo que para falar disto temos, por un lado, a Lois Domínguez Castro,
que vai falar precisamente da Reconquista, e vai falar primeiro, decidimos que os locais falan primeiro. Ele é de Campo Redondo, de Ribadavia, é un bello amigo, ademais, doutor pola Universidade de Santiago, catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Vigo, titular da Cátedra Jean Monnet de Historia da Construción Europea, e coordinador do Centro Jean Monnet, xunto con moitas máis cousas que non vou ler. As súas liñas de investigación principais céntranse no proceso de integración europea, pero nos últimos tempos, porque en realidade, e no ámbito da cooperación internacional, no europeísmo cultural, nas relacións internacionais, pero ten unha historia tanto persoal como historiográfica moito máis longa e demorada, que xustamente o fan perfecto para falar do que hoxe ten que falar, non? É dicir, el comeza de feito coa época moderna, sigue coa historia agraria contemporánea facendo unha tese magnífica e moi louvada e moi ben escrita, e por eso tamén máis louvada aínda sobre o Ribeiro, a súa terra de orixen. Vais orientando despois aos estudios europeos, e con Xosé Ramón Rodríguez Lago ten publicado últimamente cousas moi importantes pois, sobre relacións internacionais europeas, sobre Salvador de Madariaga, sobre o Vaticano, e antes tamén, e ademais moitas veces pois eso, en colaboración, facendo equipa con Xosé Ramón Quintana sobre a historia do nacionalismo, sobre o galeguismo, aínda antes sobre historia social. É dicir, é un historiador que enfocou temas diferentes, desde perspectivas diferentes e sempre con moito fundamento, non? E polo tanto, en fin, alguén que percorre continuo diferentes campos, e por iso é moi indicado para o asunto que aquí nos trae, que é falar da festa da Reconquista, e para analizalo tanto en Lugo outro día como hoxe aquí, o que lle pedimos aos participantes, e agora presentarei a quen teño a miña dereita, Manuel Gago, é pois, que faga unha reflexión que no fondo é relativamente inédita, non? O sea, non é que teñan publicado algo sobre isto, ainda que poida que sí, ou sobre algo parecido, pero algo que se fai aquí desde a Academia é enfocar unhos asuntos, no sentido que se acaba de decir, para falar deles de forma xenuína, para facer unha reflexión por primeira vez, non? No caso de Manuel Gago, sempre chamamos Manuel Gago, non Manuel Gago, non? Mariño, eu sempre digo de onde é a xente, porque sempre me parece moi importante, e no caso del tamén, é de Palmeira, de Ribeira, e é doutor en Ciencias da Información pola Universidade de Santiago, é director de un portal moi coñecido que é culturagalega.gal, divulgador científico e cultural do Consello de Cultura Galega, onde traballa, pero tamén é profesor asociado da Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade de Santiago. O seu blog, Capítulo Cero, é moi coñecido, é moi seguido. Nel fala de, tanto no portal como no blog, fala de todo isto que estamos aquí formulando. Bueno, tuvo moitos premios, non vou dicir todos os premios que tivo, e moitos máis que lle agardan, non? Como verán ademais. É, digamos, un divulgador científico, un divulgador histórico de primeira magnitude. Bueno, tamén é moi recomendable o seu aspecto de blogueiro gastronómico, quer decir que nesa outra faceta que a todos nos gusta, e por certo, isto das festas, como xa descubrimos outro día en Lugo, ten moito que ver coas cheas, non? Con encherse, con comer. Sempre nacen unidas unhas e outras. Non sei no caso da Reconquista, pero sí en moitas de outras. Por lo tanto, desde ese punto de vista tamén seguramente vai ter moito que decir neste caso. É moi coñecido tamén como comisario de exposicións e, por lo tanto, un constructor de historia pública, que é do que aquí falamos tamén. Estas festas son unha historia pública, non só construída desde a sociedade, sino unha forma de historia para a sociedade e de historia pública, non académica, non? Bueno, entre as exposicións que fixo, a de Galicia un relato do mundo, eu creo que é das máis destacadas, pero hai moitas máis, incluída a última das cidades. Como digo, é un divulgador da investigación histórica de alto nivel, que non é o mismo que ser divulgador científico, que é outra cousa, nin estrictamente historiador, que tamén é outra cousa. Ele é un gran coñecedor e ten unha gran e vai adquirindo unha gran formación en historia, pero digamos o que fai brillantemente esta outra parte que encaixa perfectamente co que temos aquí, non? Pero logo tamén é un gran formulador de problemas, e o seu libro sobre o patrimonio cultural, Herdeiros pola Forza, foi unha especie de mazazo para obligar a reflexionar sobre o noso patrimonio e que facemos con el, non? Nese sentido, digamos,
Digo porque isto de divulgador parece que ten un tono menor, e é todo o contrario, non? Iso é o que quero decir, precisamente. E claro, además, como é un home do Renacemento, non podía faltar a ficción, non? E entre as novelas que ten, eu escollo unha, que é o Exército do Fume, que ten a virtude, xustamente, de convertir un coñecemento e a falta de coñecemento de algunhas cousas nunha ficción moi ben fundamentada, moi creíble. Non pretende ser novela histórica, me parece, pero é mellor que eso, normalmente. E como vedes, ten, tanto nun caso como noutro, ambos reúnen dotes diferentes, que tamén o queríamos buscar e tamén o queríamos atopar, puntos de vista que non son exactamente o mesmo, igual que ocorreu outro día en Lugo, para abordar estes dous asuntos, non? Así que farano con xeito e seguramente nos dous casos con retranca, que é o que pide unha aproximación crítica galaica ao asunto do pasado. Así que, cando queiras, Luís.